Seoane tamén deu a coñecer nas súas editoras ou nas súas coleccións desde a Rosalía de Follas Novas á Rosalía de En las orillas del Sar, porque Seoane non intenta sustraerlle a Galicia ese libro testamentario escrito en castelán por a gran cantora. Pero Seoane dá a coñecer a Novo a Santos, e Seoane dá a coñecer ao padre Sarmiento, e Seoane dá a coñecer ao padre Feijóo. Non só dá a coñecer a Manuel Antonio ou a Rosalía de Castro ou a Pondal ou a Curros Enríquez. Nesa concepción, guste máis ou guste menos, está este libro. Está este libro porque este libro é un libro que nos leva nas súas páxinas, suscritas por mexicanos ou por españois, por galegos ou por non galegos, lévanos de Rosalía a Novo a Santos, de Curros Enríquez a Padre Feijóo, ou lévanos de Valle Inclán a María Casares.